flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A conxura. Que hai? Hola, Maia, bons días. Willy, aínda estás dormindo? Que? Pero, Willy, non quedamos en madrugar para xogar na pradería. A que quedou niso fuches ti, porque eu non che dixen que aceptaba. A ver, inventei un xogo novo. As regras son... E se botas máis de 10 segundos no mesmo sitio sen dicir a palabra antena, perdes puntos, non sendo que esteas pousado nunha pena. Aí levas 5 puntos xuntos, entendiches? Non. Oi, mira para aí. Ti nunca escoitas. Willy! Mira, é un diario. Un diario. Están anotados os días da vida dunha persoa. 2 de setembro, dormín moi mal. A abella da cela de ao lado ronca como un escarabello. 5 de setembro, Nora non repasou a fondo as escaleiras da cantina e vaime escoitar cando a vexa. 8 de setembro, os que traballan na destilería son uns lacazáns. Ei duplicar as inspeccións. Dame no nariz que este diario é... Do ministro. Volviu pausar aí. Non se poden ler os diarios de outras persoas. Espera, mira o que pon. 15 de setembro, o plan está argallado ao detalle e a reiña non sospeita nada. Sorprenderémola no trono. Que quererá dicir? Deixa para aquí. 17 de setembro, xa falta moi pouco. O plan xa non hai que no pare. A gloria e a honra caerán o mércores sobre min. Parece talmente O que... ministro planeou algunha ruindade. É o mércores? É mañá. Intolerable. Esta colmea está ateigada de camanduleiros. Oh! Pero como puido acabar o meu diario aquí tirado? Espero que ninguén o lera, porque morrería coa vergonza. É intolerable. Non hai dúbida, o primeiro ministro o que quere é destronar a raíña. Pero é macho, non pode reinar. E que facemos para paralo? Falar coa señorita Cassandra, seguro que nos axuda. Unha conxura contra a nosa raíña. Sí, organizada polo ministro. Sei que a quere sorprender no trono. E vai ser mañá mesmo. De acordo. E isto quen volo contou? Ninguén, pero eu vou ir contar á raíña para que os gardas prendan o primeiro ministro. Non me parece mal, pero compra andar continuo, porque ao mellor o primeiro ministro ten cómplices. Xa sei que imos facer. Quedamos ao pé do acueduto daqui a 1 hora e planificamos a operación con todos os detalles. Moi ben. O ministro anda arcallando unha boa, diso estou segura. Xa, desta vez habíalle que dicir a elo de é intolerable. Intolerable. O qué? Procedemos. Ai, Ai, non! Ai, non, non! non, parade, por favor, parade. Señorita! Magnífico. Non entendo nada. Pois está clarísimo, a señorita Cassandra compangou co ministro. Arreando pro calabozo. Traidor! O calabozo. Prefiro evitar sorpresas. Maia é unha argalleira e ten moito trato coa raíña. E Willy é moi lingoreteiro. Se a vostede lle parece o máis axeitado... A bofé que sí. Veña comigo. Ai, ai, amado! Non vos pasedes! Moi ben. Regresade aos vosos postos nos apousentos reais e garantide que a raíña non saia do dormitorio. E a vostede que non lle fuxa. Perda cuidado, primeiro ministro. Non podemos permitir o destronamento. Temos que atopar unha maneira de avisar a raíña. Estando aquí pechados non sei como. Tranquilo, artellei un plan. Apure, por favor. Willy séntese mal, perdeu o acordo.
Abra, que é unha urxencia. Teno que levar á enfermería. Que foi? Que? Seica quedou preso. Abride, abride, a prisioneira escapa. Abride. Escusa seguir a berrar, porque non o van sentir. E Maia xa escapou. Hola. Que? Hola. Hola! Hola. Hola! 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 É intolerable, Freddy. Pasa para a entrada. Que? Este que me quererá agora? Maxestade, despertade, maxestade. Maia, e logo ti aquí, tes algún problema? Non, máis ben sodes vós que non tedes. O ministro quere vos destronar. Destronarme? Como? Iso é imposible, miña Non nena. tal. William e eu atopamos o diario do ministro e ali poñeu ben claro. Vai vos sorprender mañá no trono. Crédeme, por favor. Entón o ministro é un traidor. E a señorita Cassandra está con el. Pecháronme no calabozo para que non vos lo contara, pero dei escapado. O tempo corre, maxestade. Temos que fuxir daqui. Maia, ti estás ben segura? Estou. Podemos fuxir polo balcón real. E a raíña non receará de nosoutros. Claro que non, está todo disposto para mañá. Vai levar unha sorpresa increíble. Primeiro ministro, por fin dei con vostede. Chamou por min. Non, eu non. Que fai aquí? Debía protexer a raíña. Pero se foi vostede o que me pediu que viñera para a entrada. Isto non me cheira moi alá, ministro. Non vai a ser que Maia e Willy deran escapado. Vamos. Vai. E onde vai o garda? Eminencia, a culpa é toda de Maia e máis de Willy. Pero entón que pasou? Onde vai Maia? Moi lonxe da colmea, coa raíña, pero han volver moi pronto cos insectos da pradería para fear esa ruín ansia de destronamento. É intolerable. Estes dous abelurios chafáronno todo. A ver, Willy, tes dereito a que che deamos unha explicación. Como? Tedes que comer algo, maxestade. Onde estou? Non agocho seguro, maxestade, para poder deseñármolo contra ataque. Pero nin sequera teño os gardas. Como imos poder resistir? Coa axuda das formigas que vos profesan lealdade. É certo. Pois veña, vamos. Daqui non marcha ninguén. Willy, é logo a que viñeches. Pois veño, a ver como cho digo, a aprenderte. E de paso a vos tamén, maxestade, non o tomedes a mal. Non o podo creer, imposible. Puxécheste do lado do ministro. Sí, convenceume. Organizou todo de maravilla e a raíña ten que ir para a colmea. Con dilixencia. Ou sexa, que temos algo de apuro, así que hai que ir indo xa. Non. Maia, grazas de corazón pola túa honradez, pero compre que acepto os feitos con responsabilidade. Acompaño vos gardas. Willy, xa non vou poder confiar máis en ti. Iso xa se verá. Isto é moi raro. Onde están os gardas da entrada? Fóronse, maxestade, non preguntedes máis nada. Vosa maxestade a raíña Cristina Sexta. Sédeme valente, maxestade. Non comprendo que acontece aquí. ¡Viva a raíña Cristina Sexta! ¡Viva a nosa raíña! Pero...
nada do que está pasando. Señorita Cassandra, requírolle unha explicación. A nosa conxura de conxura non tiña nada, Maxestade. Estábamos organizándovos un festexo sorpresa. Para celebrarmos que levades unha década reinando. Que considerados. Como que un festexo era esa argallada, entón? Justamente, aínda que o ministro non o deixou moi explicado cando o contou no diario. O ministro, recoiro, eu antes chameille traidor. Estou segura de que non cho vai tomar a mal. Por certo, onde se encontra o primeiro ministro? Sorpresa! O qué? Maxestade, sode xusta e tamén xenerosa. Coa vosa sabedoría conseguides tornar a febleza en afouteza e a tristura en ledicia. A vos, que rexede a nosa familia de ápidos, dicímosvos grazas. Grazas por esta década de paz que trouxo o voso reinado. Que así continúe ata a fin dos tempos. Viva a nosa raíña! Viva a nosa raíña! Viva a nosa raíña! E viva o ministro! Grazas, Maia, grazas. Meus amigos, este festexo sorpresa faime sentir moi honrada. Viva a nosa raíña! E agora quero que o pasedes todos moi ben nesta celebración. Mira, tía, conxura acabou cun final feliz. Realmente. Concederíasme este baile, Maia queridiña? A bofé que sí, Willy queridiño.